Sabías que hai montes que non son públicos pero tampouco privados? Isto é ciencia feira! Son da veciñanza, de toda a veciñanza. En Galicia existe un tipo de propiedade moi especial. Son os montes veciñais en man común, que teñen a súa orixe no dereito xermánico. E non son poucos, case 700.000 hectáreas. Ocupan o 22% do territorio de Galicia e un terzo da superficie forestal. Están en moitísimos concellos. Seguro que hai un preto de ti. Pero, que significa que un monte sexa veciñal? Que pertence á xente que vive nun lugar, mentres vive nese lugar. Se vives a maior parte do ano nese lugar, és propietaria do monte veciñal. Antigamente decíase ter casa aberta ou ter lume aceso. Aínda hoxe, hai quen conta a veciñanza dunha aldea ou dunha parroquia polos lumes acesos que hai nelas. E entón, pódese vender? Non! Son indivisibles, inalienables, inembargables e imprescriptibles. É dicir, non se poden repartir, nin vender, nin embargar, nin desaparecen co tempo. Que un monte veciñal sexa propiedade de toda a veciñanza non quere dicir que cada quen poida facer o que lle pete, nin que non haxa organización. As decisións tómanse en asemblea e por maioría. Cada casa ten un voto e hai unha xunta reitora que se encarga da xestión, seguindo unhas normas, os estatutos. E quen decide que un monte sexa veciñal? O Xurado Provincial de Montes, empregando documentación antiga e tamén a memoria da xente máis anciá. Para facernos unha idea, un monte veciñal pode ser moi grande. A media supera as 200 hectáreas. A propiedade privada forestal ten escasas 2 hectáreas de media e acostuma estar dividida en moitas parcelas. E por que son importantes? Porque axudan ao desenvolvemento rural, a economía sostible e o cuidado do medio. Serviron históricamente para que as comunidades rurais tivesen alimento para elas, cereal, o pan do monte, e tamén para o seu gando, e como fertilizante para as terras de cultivo, cos toxos. Do monte veciñal o tiñase leña para quentarse, pero tamén madeira para facer apeiros, para construir ou para mobles. O uso principal dos montes veciñais galegos é o cultivo forestal, piñeiros e eucaliptos. Pero non só. Temos neles especies como o toxo, a carqueixa, o piorno e tamén árbores caducifolias como os castiñeiros e os carballos, de grande valor ecolóxico e medioambiental. A veciñanza propietaria dos montes veciñais galegos tamén ten nos seus terrenos parques eólicos, instalacións industriais polas que cobra un aluguer e ata un aeroporto, o de Peinador, por exemplo. Con todo, na súa xestión hai aspectos que teñen marxe de mellora. Non todo o mundo participa igual. As mulleres, por exemplo, están menos presentes nas asambleas e nas xuntas reitoras e, polo tanto, na toma de decisións. Os montes veciñais non son só terra. Gardan a nosa memoria? E os nosos relatos. Fan comunidade. Son historia E tamén futuro.